Benvidos a Secretos Galicia. Hoxe estaremos en Cangas do Morrazo para coñecer o Parque Natural Cabo Home. Imos! Hoxe estou en Cangas do Morrazo, unha vila mariñeira con moita historia e tradición, situada na ría de Vigo. E moi preto de aquí, a tan só uns kilómetros, atópase un dos lugares máis impresionantes de Galicia, Cabo Home. O cabo está coroado por 3 faros que dende hai máis dun século guían aos barcos que entran na ría. O máis alto é o faro de Cabo Home, con máis de 18 metros de altura, pintado de branco e mirando cara ao Atlántico. Xunto a él, os faros de Donón e Punta Sourido que completan esta postal tan característica. Tal e como podedes ver, as vistas son abraiantes. Sen dúbida, un dos grandes atractivos da zona é a súa Senda Azul, un percorrido que bordea a costa e conecta varios puntos de interese. Este paseo é perfecto para facelo en bici ou en bicicleta, e seguindo a senda chegamos á praia de Melide, unha das praias máis fermosas e tranquilas do Morrazo. Cando chega o sol por, Cabo Home convértese nun escenario máxico, o sol afóndese tras as illas Cíes e o ceo vístese de cores imposibles. É un deses momentos no que o tempo parece parar e só queda contemplar en silencio. Moi preto de aquí se atopan as praias de Nerga, Barra e a Caracola de Cabo Home, auténticos refuxios naturais onde se mesturan mar, monte e calma. Coas illas Cíes de fondo, iremos ata a nosa seguinte parada, o Monte do Facho. O Monte do Castro de Donón, cunha altura de 150 metros, é unha das zonas arqueolóxicas máis importantes do Morrazo. No seu cumio atópanse os restos dun antigo castro galaico-romano e un santuario, onde os antigos celtas ofrecían sacrificios mirando ao mar. É un lugar cheo de historia e de enerxía, perfecto para entender a conexión que sempre existiu entre o pobo galego e o océano. Aquí, desde o Monte do Facho, teremos as mellores vistas ás illas Cíes. Cabo Home e o Monte do Facho son moito máis que paisaxe, son memoria, natureza e identidade galega, un lugar que invita a parar, mirar e sentir. E dende aquí, dende o cumio máis alto do Monte do Facho, poñemos punto final a este capítulo de Secretos Galicia. Deixade un comentario se vos gustou. E lembra que a única pegada que deixes sexa dos teus pés.